Nas datas que reivindican no ámbito mundial o libro e a literatura, a escritora Elena Villar Janeiro achegouse a Monforte para presentar esta singular obra. Remontando o río son 12 metros de papel corrido cheos de poesía e arte. Elena Villar estivo hoxe acompañada polo seu home o tamén escritor Xesús Raba de Paredes no Pazo de Sabadelle. Neste espazo mantivo unha conversa con Televinte sobre o seu poemario e achegounos algunhas reflexións sobre o estado de saúde da literatura. A contorna está o entorno, a mí gusta máis a palabra entorno, está moi xustificado en Monforte porque estiven traballando un, un curso no ano 1972-73, no que xa non existe Colexio Sagrado Corazón, entón teño un cariño especial por Monforte, teño moitas amizades en Monforte, e foi o día elexido para presentalo aí o día do libro. E aquí neste espacio, porque é un espacio moi querido para non os dous, e non un, concebimos unha vida a Monforte ou achantada ou un lugar que quede medio orientado con este sitio no medio para non facer aquí para non permanecer aquí e estar aquí cos amigos, pois, dun día para outro, por lo menos. Entón, este, a cuestión deste pacio xa é unha cousa de amizade. E, e pareceme que tamén é un luxo para o libro estar nun pacio, porque é un libro á altura dun pacio. Foi un poemario que naceu nun río, no río Danubio. Os apuntes, porque o río Danubio, eu nunca pensara que ningún río se podía ir en barco cara arriba. E claro, se un barco baixa, tamén ten que volver a subir, porque os barcos que fan viaxes teñen que subir e baixar. Isto que eu nunca pensara en tal posibilidade, eh, fixo fix, unha revolución moi forte incluso de pensamento e moitísimo máis de, de, de vitalidade, de sentido da vida, de que tamén a vida se pode remontar e volver ás orixes para ver cousas que antes non se viron, para revivilas, para evocalas, para disfrutar outra vez do regreso, e logo xa, unha vez que un volve estar, no libro insístese que na, no vals xa rosa, que sería a preadolescencia, porque a nenez ten menos sentido xa que de neno non hai propia conciencia de, de vivencias, cando se está no vals, no vals e a rosa na adolescencia ou na preadolescencia, un pode volver aos anos de hoxe e disfrutar desa viaxe muitísimo máis informado e muitísimo máis eh, arroupado de, dos seus acontecimentos vitais e da súa da sabiduría. Elena Villar alude tamén o feito de remontar a súa vida e a relación deste poemario un autocoñecemento sobre si sí mesma, unha reflexión sobre cousas nas que hai que pensar cando se fai poesía, porque segundo di, a mesma poesía leva elas. É un libro de de espacio de de unha aventura interior de coñecemento e de e de certa reflexión eh persoal, filosófica, poética, porque tamén a a propia poesía ocupa un lugar importante nel como como temática del. Luz da Riba é a artista que se brindou a ilustrar este poemario. Ela viu a posibilidadá de facer unha obra de arte e fixe unha obra de arte. E ademais tivemos tamén a, a usadía de facer unha obra de arte en época na que a arte está desprotexida, na que os artistas eh, están sin traballo. Eh, fixemos a usadía de que o que non quere caldo tace media. A autora soliñou tamén as características únicas do que se considera unha obra de arte, e logo tamén a sorte de encontrar un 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 impresor que puidese traballar en 12 metros de papel, de papel sin cortar, uh -huh. e que e incluso tamén eu diría que a sorte de que coa dificultade que hai para o traballo, un edit, un impresor aceptase facer un traballo tan laborioso porque está todo feito a man, está todo pregado a man, sin poder equivocarse nun milímetro, son 500 libros numerados do 1 ao 500, non se vai repetir, e polo tanto son obras únicas cada libro, e este traballo teria costado o dobre do que custou, que xa non, non é pouco, e se o impresor tivese que... Co... Outra cousa que facer, que lle producise cartos, e non lle des este traballo. Con todas esas cousas a favor, e en contra, e sobrepoñéndonos ás circunstancias, fixemos unha que consideramos obra de arte, unha xoia bibliográfica. O libro ten tamén unha um, capacidade musical moi forte. Ahora mesmo acaban de me facer unha entrevista eh, dun poeta que, que é tamén xornalista, que o leu moi en profundidade, decíame que o propio libro todo ele é poesía, e non só poesía, sino todo ele é música é o que ele reclama, insistía, que a maneira de estar combinados os versos era casi de unha persoa que exerce a música. Eu quería ser música na vida, non pude ser música, e fago música coas palabras. Poema se obra completa en certo modo a caídos para un momento social de reflexión e replantexamentos vitais. Estamos nos tempos moi malos e eu creo que poden valer para reflexionar. O mellor hai xente que non pode reflexionar e que se ten que desesperar directamente. Pero as persoas todas, incluso que non estea sufrindo moi directamente, todos, todos sufrimos este, este proceso moi cerca ou conocemos que nos sufre ou nos mesmos no noso estado de ánimo e na nosa eh, constatación de que nada volverá a ser como era, todos estamos sufrindo isto. Pero hai persoas que evidentemente o sufren dunha maneira dramática e os que son capaces de poder pararse a reflexionar, creo que que, que temos tede moita razón que é un momento para reflexionar, volver atrás, desfacer o canon e ver en que nos equivocamos, porque nos equivocamos todos creendo que a vida era como como nos la facían parecer, non nos demos conta que era imposible. Un libro singular nuns días e nunhas datas nas que se fala máis de libros, próximas a unha efeméride que tenta reivindicar a produción literaria e o hábito lector. A escritora e mestra cree que o encontro coa literatura é desexable nas idades máis temperás. Se os hábitos de lectura non empezan moi cedo e non, e non continúan, e non, non creo que haxa lectores que acedan a lectores de, moi, de maiores. Pode haber casos, pero non é o normal. O normal é que nos agora temos unha neta de, de 20 meses, ela xa xoga cos libros como obxecto. O normal é que os nenos acheguen a un libro como obxecto, despois que lles lean as cousas e que lles conten os contos que están neles, e despois que os lean eles. E este vai seguir sendo un hábito xa de por vida. Non creo nunha literatura específica para, para novos, para a xente moza, porque a xente moza, si leu desde moi pequena, está capacitada para ler calquera tipo de literatura dentro dos seus intereses, que non teñen por que ser as aventuras, nin teñen por que ser os acontecimentos que están pasando ahora mesmo, e non podo concebir que acaben a secundaria obrigatoria sin ter lida, sin lido a, Conqueiro, nin a Rosalía, nin a Castelao, nin a, nin a tantos autores, eh, eh, tamén autoras xa, que temos de peso e que xa non van volver a entrar en contacto con eles. Unificar unha clase, ou unificar un grupo con un libro que a algún mediador lle parece moi interesante, que lle parece que lle ten que gustar, non quere decir que este sexa posiblemente o mellor camiño para chegar a ler, porque acaban por, por defecto aburrindo a lectura e posiblemente non se cheguen nunca a outro tipo de lectura. Uns porque non a entenderán e outros porque pensaron que a literatura era iso.